A nova conselleira do Mar tomou posesión do seu cargo esta mañá en Santiago. Marta Villaverde era ata o momento directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Asume o cargo que este mércores abandonaba Alfonso Villares, que presentaba a súa dimisión por estar investigado por unha suposta agresión sexual. A nova conselleira trasladáballe hoxe o seu apoio explícito ao seu antecesor. Agardo que pronto se faga xustiza. Honralle o paso que deu de dimitir para defenderse como calquer outro cidadán, e de que un asunto do seu ámbito personal non afecte ao labor da Consellería do Mar, da Xunta de Galicia e das institucións en xerais. Confío en que a situación xudicial se resolva e canto antes poidas retomar a túa vida política. Tamén palabras e xestos de apoio do presidente da Xunta, Alfonso Rueda, dáballe un aperto aos conselleiro no acto de toma de posesión da nova responsable de Mar. O presidente amosáballe tamén a Villares o seu agradecemento polos servizos prestados ao tempo que pedía que se faga xustiza. Desexar que se faga xustiza e que se faga canto antes, desexarlle toda a sorte do mundo e, efectivamente, desexarlle que poder recuperalo, insisto, é a xustiza que ten que pronunciarse. A mí me encantaría poder recuperalo para a vida pública. Logo da toma de posesión a que asistiu todo o goberno galego e tamén o exconselleiro Villares, Rueda recoñecía públicamente que el xa coñecía dende o mes de febreiro a existencia desa denuncia contra o agora exconselleiro. Me comunica que recibe una llamada a la comisaría de Ferrol donde dice si hay una denuncia contra él y si desea prestar voluntariamente declaración. Él acude, presta esa declaración, me comenta que es por una denuncia por unos hechos que habían acaecido un par de meses antes, según le comentan ahí en comisaría. Presta declaración, cosa que me comenta cuando termina de hacerla, vamos, cuando vuelve a Santiago. Y lo que le digo es que cualquier otra novedad, cualquier otro pronunciamiento que se produzca, por supuesto que me mantenga informado. Xustifica o presidente que a dimisión se teña producido agora porque foi nesta semana cando houbo un primeiro pronunciamento xudicial.